Boas noites. A comunidade educativa do IES As Mercedes loitará ata o final para que a Consellería de Educación de marcha atrás e non convirta o Instituto nun centro integral de formación profesional. Para iso, contan co apoio das AMPAs doutros centros educativos. As AMPAs do IES As Mercedes, CEIPAS Mercedes e CEIP Villaverde manifestaron esta tarde a súa total repulsa á conversión do IES As Mercedes en centro integrado de formación profesional. Aseguran sentirse indignados polo trato recibido por parte da Consellería de Educación e din que é unha decisión política que non atende a razonamentos de distribución xeográfica. Queremos manifestar a nosa indignación como familias polo trato que se nos está dando en todo o que está acontecendo, bueno, o que acontece nesta semana. En ningún momento, dende a xefatura territorial, en Lugo, moito menos desde a Consellería, se puxeron en contacto cas familias para informarnos de todo este proceso que se está a levar a cabo. Sentímonos despreciadas pola Consellería. A zona onde estamos, zona sur de Lugo, que abrangue os barrios de Aguas Férreas, a Ceña de Olga, parte de Fontiñas, é un barrio que se queda sin instituto, unha zona que se queda sin instituto. Baixo o lema "Isto funciona, non o desintegredes", xa hai un movemento estudantil e social para pedir á Consellería de Educación que den marcha atrás na súa decisión. Aseguran que non están dispostos a permitir o que consideran unha desintegración do que calificaron como o mellor centro educativo de Lugo e din que pelexarán ata o final. O nivel de impacto destas cousas é que parece como que estuéramos acostumbrados, non? Esta é a teoría do shock. Xa sabemos que nos van a dar e entón xa recibimos todo. Entón, como sociedade temos que responder. E aquí, neste caso, o feito, insisto, de que a comunidade educativa este tan unida e tan en sintonía, lles vai facer moi difícil que salgan adiante con esta pretensión que teñen. Iso é o mensaxe que a mí me gustaría tamén recalcar. Comunidade educativa e que vamos a estar todos facéndolle frente a esta decisión totalmente arbitraria. Outra entidade que, como xa lles dixemos hai tempo, desapareceu é Preescolar na Casa, que atendeu a máis de 100.000 familias galegas nos seus 35 anos de historia. Onte fixose oficial esta desaparición coa poxa pública de todos os seus bens no xulgado mercantil de Lugo. As traballadoras constituídas na Asociación Antonio Gandoi mercaron o material didáctico de Preescolar na Casa por 1.200 euros. Co local que posuía na capital, na rúa Alexandre Bóveda, quedouse Nova Caixa Galicia Banco. Un neno vilalbés, Adrián Chao, sufre unha grave enfermidade e os seus pais precisan axuda para costear as caras terapias que precisa. Xa hai varias iniciativas solidarias para colaborar con el. De feito, xa contan con 2 toneladas de tapóns de plástico chegados de toda a terra xa. Pero este domingo hai unha nova acción solidaria para axudarlle. A orquestra A Capa Show organiza en Moimenta un festival solidario que contará con varias actuacións e sorpresas. Ademais de recabar fondos, tamén se collerá roupa, alimentos e xoguetes para as familias necesitadas da zona. O festival terá lugar este domingo en Moimenta a partir das 4 da tarde. Este domingo no pabellón municipal Javier Lopezaño daqui de Moimenta, e o festival consiste en recaudar fondos para Adrián Chao, que é un neno de Vilalba de 4 anos, que ten unha grave enfermedade denominadas das raras, e tamén aproveitamos para recaudar fondos para Cáritas e servicios sociales, no cal dentro do pabellón haberá unha urna, a entrada gratuita, e haberá unha urna onde a xente pode botar os diñeiros e o que eles queiran, e tamén se recolle roupa, recollemos xoguetes, de todo, material de todo tipo,
tamén facemos a recollida de tapóns para o banco de tapóns para Adrián, para axudar aquí. Canto mellor que mellor, o 80% do que se recaude vai ser para Adrián, e o 20% restante repartiremos Cáritas e servicios sociais. E, bueno, nos tempos en que corremos, todo é necesario, tanto para unha labor como para outra. Pero, bueno, Adrián necesita ese diñeiro, Adrián, o pai, é veciño daqui, dunha parroquia veciña daqui de Mimenta, é moi conocida a familia aquí, e a xente, bueno, aquí do pobo e de redor está involucrada. El está indo a terapias a Santiago, a Teo, a Poltra, a un hospital a Poltra, a un centro, e calculanlle que sobre 1.000 euros ao mes necesita entre terapias, entre o gasóleo do coche, e, bueno, sin contar aparte os aparatos que necesitan, pois, para que o neno teña unha vida máis ou menos levadeira. Pois nada, decir que desde a Capa Show que queremos que toda a xente que colabore con nós e sobre todo con Adrián e con Cáritas e Servicios Sociais, con todos nós, porque hoxe toca a eles, pero mañá podenos tocar a nós, ou podenos chegar a unha amiguiña das nosas familias, ou un compañeiro, un amigo, e, bueno, un pouquiño de todos, pois é moito. O alcalde de Lugo dixo hoxe que nunca pensou en dimitir a pesar das imputacións en diferentes causas ás que se tivo que enfrontar nos últimos tempos. A preguntas dos xornalistas tamén dixo que aínda non recibiu a posible imputación na trama pola retirada irregular de multas da que se está a falar nos últimos días. López Orozco tamén subliñou que está totalmente tranquilo, pero que o peor é o que leva sufrido. Son gaxes do oficio, non estábamos acostumbrados, eu levaba 10 anos de auténtica paz e sosiego, e agora pasou o que pasou, e xa ve que non pasa absolutamente nada. O que sucedeu na cidade nestes últimos tempos, pois foi un auténtico revulsivo, como que xa podía ter sucedido en outro sitio, totalmente de acordo. Agora, de todo isto, eu creo que todos, absolutamente todos, vamos levar moito aprendido. Por lo tanto, o peor é o sufrimento que queda polo medio. Eu penso, se eu non persigo a ninguén, por que me van a perseguir a mí? Eso sí que non, de verdad. E nin tan siquiera cos dimes e diretes. Mire vostede que agora xa se refieren a min. Outro día, unha tal Paula Prado do Partido Popular xa podía mirar para a súa casa, porque como me sinto. Acórdese daquela frase, que xa sei que eso non dice nada, non las hagas ou non las temas, e iso dame moita forza, moita forza. López Orozco facía estas declaracións durante a rolda de prensa na que deu conta da remodelación do seu equipo de goberno pola marcha do concelleiro Francisco Fraga. O novo edil, Manuel Núñez, farase cargo de varios servizos, pero non cobrará adicación exclusiva. Ademais, parte das competencias da área de servicios xerais pasan á alcaldía e créase a figura de coordinador de área que desempeñará a actual xefa de persoal do concello. Ademais, o arquivo municipal pasa a depender da área de urbanismo e o relacionado cos mercados intégrase na de economía. Doutra banda, Orozco tamén anunciou que o Concello comezará no vindeiro pleno os trámites para facer funcionarios de dereito aos 144 traballadores do plantel que está como persoal laboral fixo. A área de servicios xerais vai pasar á área da alcaldía. Na área da alcaldía é onde vai estar o concelleiro novo, Manuel Núñez, vai estar dentro desta área, que saben vostedes que vai ser un concelleiro que non vai ter dedicación exclusiva. El vai ser o encargado do que é participación cidadá e do que é 010 e do que é tamén todo o que fai referencia a sanidade e consumo. Baixo a miña organización queda o que se refiere a cemiterio, o que se refiere a estatística, o que se refiere a registro e o que se refiere a informática.
sobre todo no que se refiere á administración, ademais de todo o que levo de recursos humanos do Concello, de policía e seguridade, de todo o que fai referencia a actas de goberno, asesoría xurídica, etc., etc., entonces creamos nesta área de alcaldía unha coordinación, a figura de un coordinador, neste caso unha coordinadora, que vai ser unha funcionaria actual no Concello, que é a actual xefa de servicio de persoal que pasa a esta función de coordinadora de esta área. En clave provincial, hoxe a voceira do Partido Popular na Deputación, Elena Candia, denunciou que hai irregularidades en varias obras levadas a cabo pola Deputación. Segundo Candia, hai indicios de irregularidades en obras levadas a cabo en diferentes concellos e que suman máis de 6,5 millóns de euros. Candia citou a do Polideportivo de Monterroso, 2 estradas en Río Torto e Portomarín e as das piscinas da Pastoriza e Sarria. Ante estas críticas, o Goberno provincial contestou que é todo mentira. Tamén exixe unha rectificación e desculpas públicas do Partido Popular ante esta manipulación que, segundo din, demostra unha ignorancia absoluta sobre a xestión pública. Obras faraónicas anunciadas pola Diputación Provincial de Lugo, vendidas nos medios de comunicación de forma reiterada polo seu presidente como un exemplo de compromiso cos lucenses, pero que realmente ningunha delas está rematada e todas presentan irregularidades ou presuntas irregularidades, polo menos dignas dun estudio serio e riguroso, en algúns casos así o está a facer os entes xudiciais. A DXT prevé case 1,5 millóns de desprazamentos na rede viaria galega durante a operación especial de Semana Santa que comezou hoxe ás 3 da tarde e que rematará o vindeiro día 1 de abril. Os puntos conflictivos na nosa provincia e nos que hai que ter especial coidado son a Nacional 640, a Nacional 634 e a LU 704. O Club Deportivo Lugo buscará mañá ante o Racing de Santander os 3 puntos noutro encontro clave, xa que se miden de novo a un rival directo na loita pola permanencia. O Club Deportivo Lugo mídese mañá no Anxo Carro co Racing de Santander nun novo encontro chave pros lucenses, xa que se atopan nese tramo da temporada no que se medirán ante rivais directos na loita por evitar o descenso. O técnico local Quique Setién vivirá un encontro especial, o medirse o seu equipo de toda a vida, pero deixará a un lado os sentimentalismos porque quere sumar 3 novos puntos que permitan acadar o obxectivo da permanencia o máis axiña posible. Para iso conta con boas novas, xa que recupera o seu homegol. Óscar Díaz voltará á convocatoria e con toda seguridade o 11 inicial, despois de perderse o encontro de Murcia por sanción. Polo demais, poucas novidades. A única incógnita é a de Iván Pérez, que esta semana participou de novo nalgún tramo de algún adestramento, pero non se sabe con certeza se poderá chegar ao partido ou non. Doutra banda, o equipo lucense habilitará un stand no exterior do Anxo Carro para atender a aqueles socios que desexen formalizar a compra de accións para a conversión do equipo roxibranco en Sociedade Anónima Deportiva. O horario será de 9 da mañá a 2 e de 4 da tarde a 9 da noite. O desfile Lucus Moda, que xa vai pola súa 4ª edición, terá lugar na Praza Maior da capital o día 27 de abril. Nel, tendas de roupa, zapaterías, estilistas e incluso perruquerías lucirán as últimas tendencias para poder lucir neste Arte Lucus.
O que se pretende con esta pasarela é, primeiro, que a xente de Lugo, os comerciantes, os estilistas, as zapaterías, as xollerías, a artesanía, bueno, pois que toda poda lucir o que ten máis ou menos preparado de cara ao Art de Lucus 2013 e, en definitiva, cal vai ser a moda e como vai a ser xa a moda que van a levar. Este ano é a cuarta edición da Pasarela Lucus Moda, na cal pretendemos que todo aquel comerciante de Lugo que queira participar, que participe, entonces que todo o mundo, tanto peluquerías, zapaterías, como ben dixo Carmen, xoierías, pois que, por favor, pídolles que participen, porque é sin ánimo de lucro ningún, onde van a poder enseñar todos os seus modelos, donde, lógicamente, o Art de Lucus todo o mundo leva as súas vestimentas acorde coas súas xoias, os seus zapatos, e eu creo que van a ter moita salida, mas nestas épocas que estamos a pasar. Pero lembren que toda a información continúa como sempre no xornal El Progreso no portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Boas noites.